Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste producto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Moi boas, estamos comezando o último programa deste 2015, como vén sendo tradicional, facémolo botando unha ollada atrás a todo o que deu de sí este ano na denominación de orixe Rías Baixas. E para iso imos contar coa axuda do presidente do Consello Regulador. Falamos con Juan Gil. Di o presidente do Consello Regulador, Juan Gil, que tiña a impresión de que o 2015 ía ser un ano para a esperanza e, segundo el, así foi. Asegura que a denominación de orixe en Rías Baixas retomou a senda do crecemento e as cifras así o avalan. O 2014 remataba con 19.300.000 litros cualificados de viño polo Consello Regulador. Este ano, aínda sen pechar decembro, xa se superaron os 20 millóns. Yo creo que estamos en un momento de estabilidad, creciendo, pero creciendo suavemente. La mejor noticia es que estamos recuperando posiciones en el mercado español, que es lo que nos faltaba. Es decir, llevábamos tiempo sin crecer en España y los estudios de la consultora Nielsen que tenemos contratada para que nos dé información sobre cómo estamos funcionando en los mercados españoles, nos dicen que estamos mejor. Mellor en mercados nos que Rías Baixas estaba tentando asentarse, como é o caso do andaluz, onde ata hai uns anos era complicado atopar un viño da DO na carta dos restaurantes e agora prácticamente todos ofrecen varias referencias. Pero tamén se gañou peso nas grandes cidades. Hemos crecido en el área metropolitana de Barcelona, hemos crecido en Madrid también, y con la dificultad que supone hacer la competencia a otras denominaciones de origen de vinos blancos, que son mucho más baratos que nosotros, pero que no tienen nuestra calidad, evidentemente. La buena noticia es que sí que estamos creciendo en España también. Segundo o último informe Nielsen, os albariños Rías Baixas mantéñense segundos a nivel estatal no ranking dos viños con denominación máis consumidos, unha cota do 9,6% do mercado en volume. No tocante a valor, son líderes do sector. Nosotros somos el vino blanco de más precio que se vende en España. Y eso es muy difícil de mantener, porque al final el consumidor muchas veces se tienta la ropa y busca... Pero nosotros tenemos un prestigio que nos estamos ganando día a día, que hace que, a pesar de todas las dificultades, sigamos creciendo en el mercado nacional, y estamos creciendo. Prestixio que ese mesmo informe Nielsen recomenda manter mediante o coidado da imaxe e da marca. E dende o Consello Regulador están tomando boa nota. Nuestras posibilidades en el mercado, tanto en el mercado español como en la exportación, pasan por nuestra imagen de prestigio. Eso es lo que tenemos que cuidar, y se cuida de dos formas, haciendo vinos de una calidad superior a los demás, que lo estamos haciendo y cada vez hay que hacerlo más, y además siendo capaces de mantener los precios y no hacer la guerra de precios, sino hacer la guerra de calidad. Uns viños de calidade deben partir tamén dunha materia prima de calidade. En Rías Baixas saben que as uvas, a viticultura é o piar fundamental do éxito destes viños. Este 2015 a colleita cumpriu as expectativas. Ha sido una vendimia buena, buena en cantidad y yo creo que de una calidad excelente, el tiempo lo dirá, pero yo creo que sí. He tenido la oportunidad ya de probar algún vino de 2015 y tengo que decir que están francamente buenos. El 2014 fue un año difícil, donde hubo grandes vinos, pero hubo también algunas dificultades. El 2015 yo creo que el vino va a dar la cara muy bien y eso nos va a permitir seguir estando muy presentes y creciendo en los mercados por dos vías. Una, la vía de que tenemos más vino para vender, y otra, la vía de que nuestro vino va a ser mejor todavía. Juan Gil recoñece a gran labor de constante superación e profesionalización que están a realizar viticultores e adegueiros na DO, sobre todo agora que dende hai xusto un ano son órgano certificador acreditado pola ENAC e están traballando para que o panel de cata tamén supere o exame. Hemos sufrido la segunda auditoría en el mes de mayo y nos han confirmado como entidad acreditada. Y además estamos haciendo en este momento la acreditación del panel de cata, que será un paso más allá, nada fácil, por cierto, es un paso muy complicado, pero que superaremos y que nos dará mucha más categoría todavía como consejo regulador acreditado y como panel de cata acreditada. Es en el trabajo en el que estamos ahora mismo metidos. Ha habido ya los primeros trabajos, está viéndolos, y yo calculo que en pocos meses podremos dar la noticia de que nuestro panel de cata está acreditado. Juan Gil tamén se referiu á idea que se retomou este ano no seo do Concello de Cambados para que a sede do Consello Regulador se trasladara de Pontevedra á capital do Albariño. A mí lo que me gustaría es que la gente se centre en los temas importantes, que son el desarrollo de la viticultura, la comercialización de vino y, en definitiva, el progreso de nuestro territorio, que es para lo que estamos trabajando. El tema de la sede yo creo que es un asunto que está cerrado. Yo, ¿qué quiere que le diga? Como cambadés de adopción, estaría encantado con que la sede del Consejo estuviese aquí al lado de mi bodega, pero entiendo que es una batalla que no debemos dar en este momento. Polémicas aparte en Rías Baixas, mira cara 2016 co reto de seguir traballando pola calidade, conquistando novos mercados, consolidándose no nacional e rompendo barreiras internacionais. En este momento el crecimiento es más pausado, pero nosotros tenemos que seguir creciendo y tenemos que seguir creciendo en mercados como Estados Unidos, donde hemos renovado un contrato para la campaña de promoción. Hemos además abierto nuevas líneas de trabajo en mercados como Canadá o Hong Kong, porque así lo demandaban las bodegas. Vamos a hacer promociones allí. Seguiremos haciendo también los planes de promoción en Inglaterra, en Alemania, en México, en Países Bajos, etcétera, ¿no? Y en Suiza, en Japón. Pero no debemos olvidarnos de que el mercado nacional es nuestro primer mercado. Entonces también vamos a hacer acciones de promoción. Este año, por cierto, vamos a hacer en Valencia, vamos a hacer en Sevilla, vamos a hacer en Bilbao, vamos a hacer cosas en Galicia, en La Coruña y en Santiago de Compostela. Haremos la presentación de la añada en Bilbao. Pero antes de botar a andar todos estes proxectos, toca celebrar o acadado neste 2015 e desfrutar deste Nadal, brindando, como non, cun Rías Baixas. Pois como ya estamos acercándonos al final del año y a la Navidad, fiesta tan entrañable y que para los vinos de Rías Baixas es un momento de consumo importante, quiero aprovechar la oportunidad para desear a todo el sector, a todos los viticultores, casi 6.000, a sus familias, a todos los trabajadores del campo y de las bodegas, a todos los miembros del Consejo Regulador, del Pleno, los empleados, etcétera, que tengan una buena Navidad, un final de año, como esperamos, con plena felicidad y un 2016 que sea todavía mucho mejor de lo que ha sido el 2015. Feliz Navidad. Para planificar esas accións a nivel internacional e seguir abrindo camiños na exportación. O Consello Regulador xa comezou a deseñar as liñas de traballo que seguirán no 2016. Para iso, destinará máis da metade do seu orzamento a accións promocionais, pero tamén solicitará a axuda da Xunta. A denominación de orixe Rías Baixas reforza a súa aposta pola exportación. Para o vindeiro exercicio, o Consello Regulador destinará máis de 470.000 euros aos mercados exteriores, polos que xa apostan 95 adegas. Para continuar neste camiño, volverá a solicitar a liña de axudas da Xunta á promoción exterior. Esto, en lo que fue la campaña 2014-2015, pues recibimos 178.000 euros. En la campaña que estamos ahora, que es la 15-16, pues se nos han concedido 211.000 euros para una inversión que nosotros hemos hecho de 423.000 euros. Y esta línea que se publicó el lunes, pues nosotros vamos a optar a ella también, con una estimación de inversión de unos 470.000 euros. Xapón, México e Estados Unidos son os países prioritarios nesta estratexia da denominación de orixe, mercados nos que as súas vendas medran ano tras ano. Que en México hay actualmente 35 bodegas que están comercializando su producto allí, con una facturación que supera el millón de euros, 1.045.000 euros. En el caso de Japón hay 36 bodegas exportando, con una inversión o con una facturación de 617.000 euros. Y en el caso de Estados Unidos, decir eso, pues que son 80 las bodegas que exportan, de las 95 que hay participando en planes de exportación, con una facturación que supera los 10 millones, casi 10 millones y medio de euros. Estes son algúns dos principais, pero non os únicos. Rías Baixas está presente en 56 países. De 26,5 millones de euros solamente en mercados de exportación. Aproximadamente unos 7 millones de botellas de vino se destinan a, pues, no, en estos 56 países. Precio medio de los vinos blancos embotellados con denominación de origen en exportaciones de 2,84 euros el litro, frente a Rías Baixas, que está exportando un precio ex work medio de 5,15. Ramón Huidobro asegurou que os bos resultados son consecuencia do traballo ben feito e da aposta pola calidade de todos os membros da denominación de orixe, tamén polo importante esforzo que destinan á promoción dos seus viños. Non en van, para o vindeiro exercicio, case o 68% do orzamento do Consello Regulador dedicarase a accións promocionais. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. O albariño será seguramente un dos viños que se sirva en prácticamente todas as ceas, en todas as comidas deste Nadal, pero nós hoxe ímoslles propoñer tamén unha alternativa doce. Como rematar estas comidas, estas ceas, saboreando un petisco de albariño. Foi nunha desas celebracións entrañables en familia por Nadal, nas que se cociñan pratos e doces do máis suculentos, o tempo no que nace a historia de tres pastas delicatessen. María José foi sempre unha gran reposteira, apaixoada da cociña e sobre todo dos petiscos para as sobremesas. Aprendeu durante a súa estancia en Suiza a receita dunhas galletas con viño. Sempre me gustaron moito a cociña e a repostería. Entonces fun traballar pa Suiza. Bueno, botei alá uns anos. E alí había moita tradición de facer as galletas. Bueno, a min sempre me gustou, gústame o dulce. Entonces, pois aprendín a facer unhas galletas que levaban un viño. Casualidades do destino, un día regaláronlle unha caixa de albariño e decidiu experimentar. As súas pastas acadaron os máis destacados piropos. Esta boa sona, unida a outras circunstancias persoais e impulsada polas súas fillas Susana e Patricia, daban vida hai 2 anos a Tres Pastas Delicatessen, unha empresa que partiu da nada e que hoxe xa distribúe as súas pastas de albariño por toda Galicia e parte de España. Sempre me estaban a animar pa que montara algo, para que empezara, bueno, que me aproveitara o das galletas que me salían ben. Entonces, pois, liáronme elas pa montar a empresa, e animáronme moito e montámolas entre as tres, vamos, fai un par de anos. Empezaron elaborando na casa, adaptaron un antigo garaxe, hoxe obradoiro, no que día a día seguen amasando e elaborando unha a unha estas pastas de té. Cando empezamos fai 2 anos, é que nun día facíamos 25 caixas, e bueno, e sudando, porque vamos, non chegábamos, es que era imposible. Logo vas collendo práctica, vas collendo rutinas de traballo, entonces eso fai que vayas máis rápido, non? Pero sí que ao principio costaba moito, sí. As galletas levan a forma dunha folla de albariño, un molde único, feito por un ferreiro amigo seu. O que fixemos foi coller un diseño dunha folla de albariño e un amigo do noso pai pois fíxonos o molde. Temos un solo, nada máis, o sea, fanse unha a unha. E, bueno, é única porque, claro, é imposible que haxa outro igual, non? Todo o proceso é manual, dende a elaboración con ingredientes todos naturais ata a decoración e incluso o empaquetado das galletas. Estas tres mulleres amósanse como un exemplo de emprendemento. Partiron da nada. Elas buscaron provedores. Susana e Patricia aprenderon da súa nai a elaborar as galletas. Localizaron posibles tendas para ofrecelas aos clientes. Unha traxectoria meteórica que callou e con éxito. Máis ou menos nós facemos sobre 100, 120 caixas de pastas ao día. máis ou menos, claro, hai épocas, non? Por exemplo, pois no Nadal, pois hai unha demanda maior, entonces hai que facer máis e o forno está traballando todo o día, pero o que é un día a día normal, aproximadamente sobre 100, 120 caixas, sí. Pero neste obradoiro non só se cociñan pastas albariñas, teñen unha variante con ralladura de chocolate e a terceira liña, as cuquiñas, pastas de té con améndoa, albaricoque, canela ou tamén chocolate. Facemos dúas variedades de pastas, as pastas albariñas e as pastas cuquiñas. As pastas albariñas, que son estas que temos hoxe aquí, teñen un proceso de elaboración bastante complexo. O día anterior temos que facer a masa e temos que gardala na neveira ata o día seguinte. Entonces, o primeiro que temos que facer pois é cortalas, córtanse, métense no forno e nós seguimos un procedimento como na casa, é dicir, non están todas as pastas ao mismo tempo, senón que hai que ir controlando os tempos e hai que ir sacando as pastas según vayan estando, non? Unha vez que están nas bandeixas frías, botámoslle azúcar glas por riba ás pastas albariñas. Temos outra modalidade de pastas albariñas que é con ralladuras de chocolates, entonces primeiro adórnanse con chocolate e botámoslle o azúcar. E despois temos as outras pastas que son as cuquiñas, que é un surtido de pastas de té. Aí un surtidiño variado, pois con albaricoque, con canela, con almendra e con chocolates. Entonces esas sí que xa levan outro proceso de decoración máis laborioso. Para todos aqueles que aínda non puideron caer na tentación de probar unha destas delicatessen, saiban que as teñen moi preto. Pois aquí moi cerquiña, mira, aquí en Vilanoviña xa temos o Super Vilanoviña. No Mosteiro temos a despensa de Piñeiro. En Cambados temos a despensa do Ribeira. Logo por Boiro temos Alimentación Noemí. Tamén estamos alí presentes. E, bueno, despois xa en Villagarcía temos os Pepes e Bembó, que son dúas tendas de alimentos especializados. Tamén en Noia, en Ultramarinos Aurora ou en Pontevedra, Juncal Alimentación, Frutería El Vergel, a Tenda da Gata e Mímate Delicatessen. E pra ilas coñecendo o seu Facebook, Tres Pastas Delicatessen. O noso Facebook é Tres Pastas Delicatessen. Tres Pastas Delicatessen é a nosa SL porque somos tres, facemos pastas e son delicatessen, entonces Tres Pastas Delicatessen. Unha opción para a sobremesa das ceas e comidas deste Nadal coa que seguro sorprenderán os seus convidados. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Aquí rematamos por hoxe e por este ano Orixe e Calidade. Moitísimas grazas por ternos acompañado ao longo deste 2015 e esperamos que o sigan facendo ao longo do 2016. Nós aquí volveremos en xaneiro. Ata entón, pasen moi bo Nadal e feliz ano. 179 viños de Rías Baixas lograron facerse un oco na última edición da Guía de Viños e Destilados de Galicia, elaborada polo equipo de Luis Paadín. Son o 34,5% das 477 referencias que se destacan este ano, polo que Rías Baixas convértese na DO que máis viños inclúe na publicación. Séguelle Ribeiro con 93 elaboracións, Ribeira Sacra e Valdeorras con 79 cada unha, e en último lugar sitúase Monterrei con 47 referencias. Os pasaxeiros que voen coa aeroliña Iberia poderán degustar nas súas viaxes o albariño Condes de Albarei en Xebre. A empresa acaba de incorporar ao Rías Baixas á carta de viños que ofrecen en clase business e nas salas VIP da compañía. Deste xeito, Enxebre acumula un novo recoñecemento que se suma aos 96 puntos acadados na guía A Semana Vitivinícola, a medalla de prata do Challenge Internacional du Vin de 2014 ou o ouro na guía de viños destilados e adegas de Galicia. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.